Tal como estamos, hoxe non se pode seguir cas rachas de vitoria. Coméntanos un poquinho, en xeral, como viches o encontro desde dentro, tanto a nivel individual como colectivo. Penso que, bueno, non foi o noso mellor partido, eu individualmente, dende logo, notábame bastante cansado, pero bueno, non é disculpa. Penso que a primeira parte foi moi igualada, unha primeira parte na que, bueno, ao final foi moi intensa, moito duelo, moita disputa, bueno, penso que a segunda parte, pois, os primeiros 15 minutos sí que fomos bastante superiores, de feito tuvemos varias ocasións aí, pero bueno, penso que o 2-1 foi xusto porque, bueno, ao final sí que tuveron moita sobre todo a contra e suparon como atacarnos e, bueno, jodido porque queríamos ganar obviamente como todos os partidos, pero bueno, solo queda aprender e seguir avanzando que, bueno, seguimos aí con 16 puntos que non nos quita ninguén. Pasando xa un poquinho, como ves o vestuario tras este encontro e xa a seguinte o viaxe a Viveiro? Sí, bueno, viaxe a ninguén lle gusta, é un partido moi moi complicado, pero bueno, obviamente é máis despois de vir de derrota na casa e afrontalo por os 3 puntos. O vestuario está jodido, gustame verlo así porque eso, significa que todos queremos ganar, que todos queremos facer cousas mellor e hoxe podemos facer moito mellor. Solo queda aprender, ao final, bueno, van 7 jornadas, a Liga por anos onde temos que estar, pero bueno, penso que temos máis que dar e doxe que sexa só unha pedra no camiño e seguir como todo agora. Moitas grazas.